O pasado 1 de xuño, un incendio calcinaba 3 bloques de vivendas en Laxe. Unhas 30 familias tiveron que ser desaloxadas e moitas desas vivendas sufriron danos, outras moitas quedaron completamente calcinadas. Pois hoxe, un mes e medio despois, un equipo de Hora Galega volveu a Laxe, volveu falar con esas familias que están realmente preocupadas porque un mes e medio despois ven como os trámites avanzan moi lentamente e pensan que o mellor non van poder volver ás súas casas. Bueno, pois así quedou a ventana da miña casa, do meu piso, aquí cando foi o incendio de Laxe. E mes e medio despois do incendio, seguimos igual, parece un escenario de guerra. E pola pinta non leva trazas de que queiran arreglar. Non vos dixeron nada, nin datas, nada? De momento nada. Contratamos unha empresa que vai nos facer todo para non andar electricista de aquí, fontanero de lá, non sei, andar a cousa sobre 60, 70 mil euros. Bueno, pero a ver cando, porque primeiro terán que arreglar o patio de luces. Se arreglo o meu piso e o tellado está sin arreglar e empeza a chover e me cae agua no piso, estamos na mesma. E nada, menos mal que temos unha casiña ali que estuvemos 25 anos, que eu se non é por miña muller xa vendía, a ver ora pa onde iba. Sei que cousas de palacio que van despacio, pero tan despacio... Mira aquí como está. Isto é unha merda pura. Ahora estou vivindo cun primo de Ocupa, porque isto está non fan nada, non sei o que pasa. Non sei o misterio que é isto, porque non sei. É que sorprende ver como está isto e aparte esta ventá, por exemplo, totalmente derretida. Claro, e a miña muller, por exemplo, non ve ben, e que fai aquí? Non pode vir aquí tampouco a coller cousas, pero teño que comprar un par de cascos, porque aquí non se pode, estou en peligro. Claro, hai problemas co teito e como vemos polas escaleiras, a parede, o pasamans, todo desfeito. Este é o meu piso, mira como está todo. Negro. Claro, e isto antes de que cor era? Blanco. Para min é unha patada na cabeza, por non dicir noutra cousa. De verdad, para min é unha merda isto todo. Credes que polo menos ao largo deste ano poderedes ter unha data de inicio? Que non sabe? Se sigue así, pasaremos 5 anos, xa estarei morto, porque xa teño 81. Para min, non sei se sería mellor que caera todo. Olvidamos. Neste momento sinto así. Pero así, pois, tens que vir aquí e cada vez que ves aquí, joder, che cae o corpo, Tardan tanto en saber de que foi o fuego. Pero vamos a ver en que estamos. Parece que estamos no terceiro mundo, joder. Isto é un desastre, unha merda pura. Pues que últimamente hay muchos incendios por aquí a causa de la limpieza, porque nunca se limpia. Todos los años es igual, todos los años nos pasa lo mismo, porque no hay limpieza. Hubo muchos, este mes hubo muchos, yo no sé, cabrá, unos 10 o así. Eu teño aquí o meu negocio e, claro, isto todo está todo amarillo, arde todos os días e todos os días teño que estar aquí cos cubos de auga, echando auga, para que non se quemen os negocios. Incendios que incluso ocurren de noites, generalmente 2 da mañá, 3 da mañá, incendios de corta duración. Pues dices tú, a ver qué va a pasar esta noche, y siempre hay un incendio, siempre tenemos que salir, sea a las 2, las 3 de la mañana, por los incendios. E pode ser que unha persoa tire unha colilla e este fumando debido á maleza que ten, se arde. Pode que a Policía Judicial este facendo investigacións. El monte, no podemos hacer nada con él porque el que lo tiene que hacer no se hace cargo de ello, entonces nosotros poco más podemos hacer. Bueno, que no último mes xa contamos máis de 13 incendios, aí no barrio de Covadonga, en Ourense. O último, esta pasada madrugada, un incendio con 2 focos espallados entre sí que tuveron que ir a sufocar 2 dotacións de bombeiros, porque moito ollo ese incendio ameazaba precisamente a unha vivenda. Estamos falando de moitos incendios neste barrio, como dicimos, máis de 13 no último mes, e nos, Antonio, preguntámonos que é o que está a pasar aí para tanto incendio. Imoslle trasladar esta pregunta a quen sabe, o xefe de bombeiros de Ourense, César Pichel. Que tal? Boas tardes. Rocío Di, eu tamén o penso, é normal que haxa tantos incendios nun mesmo barrio?
Hola, que tal? Boas tardes. Bueno, non é normal, non é unha casuística moi singular. De todas formas, aquí estamos falando dun barrio que está lindando ca zona de monte. Hai unhas fincas de gran extensión que están sin cuidar, con vivendas abandonadas, posiblemente ocupadas temporalmente por alguna persoa. Entonces linda, por un lado, con un barrio de Covadonga que é un barrio de vivenda social que se foi facendo desde os 54 hasta fai poucos anos, aínda se inauguraron en menos de 10 anos outras vivendas. E no outro lado linda con vivendas unifamiliares, non, que se van esplayando, estás no límite, digamos, da zona urbana, non? Entonces, pues nesas zonas suele haber, pues neste caso hai unha serie de extensións de fincas grandes que están sin cuidar por os propietarios. En este momento están absolutamente secas. O sea, despois hai basura acumulada de xente que, xa digo, en esas vivendas abandonadas ou semi-abandonadas, pois debe pernoctar ou non sei. Claro, César, estás falando pois de varios factores que poden desencadear ou pois polo menos potenciar, non, eses incendios, pero tamén falamos de que moitos dos incendios teñen varios focos. Non sei se igual podemos sospeitar que son incendios intencionados. A sospeita está sempre aí, non? De feito, o desta noite tiña 2 focos, non? Había unha distancia bastante importante, ardeu unha superficie de aproximadamente 1500 metros, estaba ardendo cerca dunha destas vivendas, e no outro lado, na zona norte, pois, non sei, podían ser 300 metros, había outro foco, non? Quere decir que aí nos non entramos neste momento na saber cal é a causa última, pero bueno, é curioso que ademais estos incendios multifoco que se produzcan ás 3 da mañá, non? É dicir, tamén son horarios extraños, non? César, que che din os veciños? Porque supoño que estarán fartos, non? Porque 13 incendios nun mes ou un pouco máis dun mes. Que che din os veciños? Bueno, penso que os veciños cando vamos por ali pues pensan o mismo, que hai zonas a veces conflictivas, se pode, non sei, o que están un pouco reclamando a limpeza desas fincas. Ao ser fincas particulares, desde a administración é un pouco máis complexo, non? Cando son fincas públicas, pois hai normativas que che mandan que tes que limpar todas as fincas ao lado dos pueblos e demais, pero a veces hasta é difícil encontrar porque son herencias antiguas, etcétera, ¿no? Pero de alguna forma supoñen un perigo, e isto ocurre en todas as cidades. Veráns como este, hai que extremar as precaucións. Eso, por suposto, sobre todo en tempo de altas temperaturas e de pouca choiva, como estas pasadas semanas e como estamos vivindo agora mesmo. Claro, César, estamos falando de que tamén estos incendios, afortunadamente, a meirande parte deles son incendios pequenos que os bombeiros sufocades rapidamente, pero o mellor podíamos estar falando doutra cousa, sobre todo cando se achegan moitos os incendios ás vivendas, non? Sí, claro, para nós é un tema que nos preocupa bastante porque sobre todo hai unha zona onde hai bloques de vivendas de baixo de 4, non? Baixo de 2, 3 alturas, 2 alturas, 4 alturas. No outro lado hai vivendas unifamiliares, algunhas están cerradas, outras non. Na parte de abaixo está tamén o paso do proxecto FOME, non? Entonces, son zonas onde, na zona, digamos, cando o incendio se maleza, o que está ocurrindo son incendios que se apagan basicamente en 20 minutos, media hora, non? Mais ou menos os incendios que afectan a esas vivendas abandonadas e demais, non? Pero o risco está na zona habitada, claro. César Pichel, moitas grazas por estar en directo aquí na Hora Galega, quedamos en tempo, grazas por estar aquí.